Un dos oficios máis tradicionais da nosa terra é a cantería, unha profesión que en Poio ten unha das escolas máis prestixiosas. Para homenaxear a historia do centro e poñer en valor o oficio, o Mosteiro de Poio presenta a exposición Orixe. Voltamos aos oríxenes dentro dos claustros do mosteiro, onde estamos hoxe, de onde se formaron uns profesionais desta arte da canteiría e os cales queríamos darlle voz e darlle visibilidade pois para mostrar que é unha profesión da que estamos pois moi orgullosos dentro do noso concello. A mostra recolle parte das creacións de 20 exalumnos da Escola de Cantería. Unha das características é que teñen que ter algo de pedra. Bueno, hai cousas máis clásicas, cousas máis modernas, hai un pouco de todo, non? O sea, cada un enviou o que tiña pola que podía enviar ou que lle apetecía enviar. Non é algo específico de un estilo específico, non? Digamos que abarca cada un o que lle gusta facer, non? A exposición non está enfocada só a homenaxear a escola e poñer en valor a cantería, senón tamén a reivindicar que a profesión conte co seu propio título homologado. A profesión da cantería se recoñeza, se valore e que, bueno, e como tamén estamos nun sentido de recoñecer a nosa profesión e de valorizala e que queremos que tamén a nosa escola se homologue e teña unha, como así se foi aprobado no Congreso dos Diputados, unha cualificación específica para a nosa escola, para os canteiros. Dende o Concello mostran o seu orgullo por poder contar coa Escola de Canteiros e invitan aos visitantes e veciños a que se acheguen a visitar a exposición. A mostra estará dispoñible no Mosteiro de Poio dende o 5 de febreiro ata o 23 de abril.